¿Sabías que a Real Academia Galega adica as letras deste ano aburrían por varios motivos? Sí, algo traballamos este día na clase. Espero que me lembro. Pola súa obra poética, polos seus valores democráticos, por traballar en colaboración coa xente e cos consellos de Valdeorras e por difundir a cultura, as tradicións, o patrimonio histórico e a lingua das terras de Valdeorras. Toma xa, pois galarón sí que é ben merecido. Vexo que está ben traballado nas clases, sí. Como agasallo, imos escoitar un dos poemas de Gurrián. O interpreta o alumnado de primero de primaria. Eleva como título A Bandeira Galega. Logo nos van a interpretar unha canción na que se despide o mes de maio. E ven ter un acompañamento moi especial. El non que quería perder un día tan fermoso como este. E decidiu sair da Biblio para estar un ratiño con nós. Un aplauso. Home, un profesional. Salve, Franco Ranquiña Manqueira, alta bandeira galega, branca como unha pombiña, azul como o mar da terra, branca de espuma do mar, branca de amor da pureza, por eso é que cabe en branco. Hola, buenos días, familia. Imos cantar un poema de Florencio Delgado Gudiarán. Biquiños para todos. Vamos alá. E para todas.